25 anos de oficio, que son os que levo, e dende a máquina de escribir o iPhone. Penso que con este título que se reflexa claramente os 25 anos de profesión e que nos poden axudar a ver como se atopa a profesión nestes momentos, como evolucionou e cales son os retos que temos de cara ao futuro. A nadie se lle escapa que boa parte dos problemas que ten o xornalismo hoxe en día están compartidos co resto dos traballadores, de profesións, para un aumento, pero ademais dunha maneira desaforada, baixada de salarios, pechos de medios de comunicación. E, bueno, ao longo desta intervención vou a tratar de comentar como foi cambiando durante estes 25 anos. Eu rematei a miña carreira no ano 1984, en xuño dese mismo ano, sin siquiera pasar polas listas do paro, atopei traballo, e xa atopei traballo na Voz de Galicia. O primeiro traballo que me encomendaron foi as festas, un suplemento das festas de San Juan de Sarria. Aló me fun, a miña libreta, os meus bolígrafos, levaba varios, por se me acababa a tinta, unha grabadora que eran daquelas de tamaño maxi, que non son como as de agora, e fixen o meu traballo e volvín, e o traballo nos termos que se utilizan agora, volqueino nunha máquina de escribir. As máquinas de escribir daquelas estaban xa dando os últimos coletazos, xa aparecían os primeiros ordenadores, uns ordenadores un pouco rudimentarios que eran máis parecidos ás máquinas de escribir que se conectan agora. E esa información, nun sobre, en papel, iba en coche de línea a Costa. Daquela xa había uns teóricos, pero era bastante costoso, que funcionaba a través de línea telefónica e era máis barato ese sistema. Bueno, e como estou aquí na Facultade de Humanidades, quero recordar que daquelas, nos xornais, había unha figura que non era unha aplicación informática, que era unha figura que se chamaban os correctores. Entón, os correctores revisaban todas as informacións que chegaban, miraban os erros que tiñan e o seu cometido era evitar que o día seguinte no periódico apareceran publicadas cousas que hoxe, ao mellor, que están publicadas. Esa figura desapareceu xa nos primeiros tempos e xa non existe. Bueno, eu sigo utilizando o meu cuaderno de notas, sigo cos meus bolígrafos e desde finales do ano pasado tamén me acompaña este aparello. Este aparello é un iPhone que me deu a miña empresa nun plan piloto que agora están estendendo a todas as delegacións da Voz de Galicia. Ten uns redactores e fotógrafos e este aparello ten unha aplicación que nos permite subir á web informacións prácticamente en tempo real. Temos fotógrafos, redactores, os fotógrafos tamén poden facer entrevistas que se colgan na web, con que, bueno, a figura que antes estaba moi delimitada de cal era o traballo do redactor e cal era o traballo do fotógrafo, pois agora está un pouco máis difusa do que estaba antes. Non son das persoas que renego as tecnoloxías, nin vexo que as novas tecnoloxías sirvan para nós como que sexan para nós unhos enemigos, sino que máis ben son unhos aliados. Os profesionais fomos adaptando ás novas tecnoloxías ao longo destes anos. Eu recordo porque nos maquetamos, tratar fotos con perdón, cortamos fotos, incorporamos as fotos na página, e eu xa recordo 4 programas de maquetación diferentes que tuvemos que aprender ao longo destes anos. O sea, que o reto tecnolóxico agora mesmo penso que non debería asustarnos, porque se aprendemos hasta aquí, a partir de agora, seguiremos aprendendo mesmo. O problema que se nos plantexa, e eu falo desde o punto de vista da prensa escrita, é a imparable caída das ventas, a imparable caída da publicidade e, como non, a
as esquelas, que antes as esquelas eran unha fonte de ingresos para os xornais e agora a crise tamén está en horas baixas. Entonces estamos nun momento no que os medios de comunicación teñen que buscar unhas fontes de financiación para poder subsistir. Moitos deles xa non van a ter ni siquiera esa oportunidade porque se foron quedando no camiño. A aposta dos medios, como meu, nestes momentos son máis fortes. O que pasa é que si van por ese camiño, o que non dan atopado é unha vía de financiación, porque socialmente está arraigada a idea de que todo o que se atopa en internet ten que ser de acceso libre e gratuito. A min constame que en escalafón das empresas que se está buscando unha solución a ese problema e que agardemos que non tarden moito en atopalo porque os costes desta indefinición na que estamos estáse cobrando un montón de unos costes bastante importantes. Bueno, mentras as empresas non atopan esa vía de solución, os redactores, que non é a nosa obriga, nin nadie nos chama para que demos a nosa opinión, xurden unha serie de preguntas de como nos está afectando a situación e cales son as perspectivas de futuro que se nos plantexan. Ninguna das dúas respostas é fácil, menos nuns tempos no que as empresas jornalísticas están tratando de alixeirar as nóminas dos seus traballadores e de que les están prescindindo é precisamente de aquiles que teñen a maior experiencia e que teñen un gran valor engadido, porque unha das fontes, dos principales valores de un xornalista son as súas fontes. Están sustituindo os xornalistas chamémonos veteranos, ainda que algúns non les gusta ese termo, por xornalistas recién actualizados na profesión, eso sí, moi ben formados, con moitas ganas de traballar, que controlan, que nos dan 20 voltas nas tecnoloxías, e incluso son capaces, que a mí me costa, de desenrolar aplicacións nos programas que manexan. Cobran pouco e para mí, un dos problemas fundamentais é que lles falta oficio, e ese oficio adquírese coa experiencia. Bueno, estou convencida de que as empresas xornalistas, polo que lles trae, que van a buscar acomodo nos novos mercados de comunicación, a dúbida e a polémica está nestes momentos se canto vai a durar o papel, se vai a manter, se non se vai a manter, pero o camiño non vai a ser fácil. Os profesionais tamén nos temos que adaptar ás novas circunstancias, as bases xa as temos, porque cambian os soportes. Eu levo 25 anos na profesión, pasei da máquina de escribir o iPhone e creo que vou poder seguir evolucionando igualmente. E o que sí non cambiou é o produto que manexamos, que é a información. E a manexar a información é o que realmente sabemos. O oficio non se aprende nun curso acelerado, non se pode aprender a manexar este aparello. Estamos tempos bastante complicados para a profesión e partimos da base de que hoxe parece que todo o mundo pode ser xornalista, con tal de ter un soporte ou unha rede social, todo o mundo pode ser xornalista. Eu parto da base de que non é así. E poño un exemplo claro. Hai uns meses, un tuiteiro que ten miles de seguidores, que é Javier Solana, que foi ministro socialista de Asuntos Exteriores, informaba en Twitter a morte de Ariel Sharon. Esa nova non era certa e xerou unha polémica moi amplia dentro do contexto de Twitter. Solana defendeuse daquelas dicindo que ele non era xornalista e non tiña por que confirmar as novas que lle chegaban. Nós, se somos xornalistas, si temos que confirmar, temos que controlar as noticias que publicamos e aplicarles o rigor
que caracteriza a nosa profesión e que realmente é que nos diferencia do resto. Tampouco debemos caer na tentación de denunciar os principios da nosa profesión na procura de máis entradas nas estadísticas de internet, que é polo que se está medindo agora o noso traballo. Nos, polo aparello, recibimos todos os días as estadísticas das noticias máis consultadas o día anterior. E teño de confesar que ás veces é bastante descorazonador ver como traballos de rigor de investigación son multiplicados en visitas por outros que son banais e que non teñen a mínima trascendencia na vida das persoas. Bueno, e creo que xa vai sendo hora de rematar, porque o resto da xente non me quere falar, pero quería comentar un fenómeno ao que asistimos os xornalistas con asombro e inquedanza. E que vemos os nosos traballos colgados en internet, en algúns diarios digitais, e aparecen sin quitar unha coma, sin quitar un punto, sin nome, sin referencia ao medio e no mundo este de todo. Muchísimas gracias y espero haber aportado alguna